renovación absoluta, un trozo de carbón, un trozo de cerámica, se date y se diga, pues está entre este de esto y esto. Y esto es muy importante entenderlo porque muchas veces la gente fala en plan, ah, porque esta época tal, esta época cual, esta época tal. Calma, ¿eh? Los datos son los datos y hasta que no tenemos un mínimo de datos que podemos hacer una hacer tablas cronológicas de tipologías, nos, tenemos hipótesis. Cuando tenemos esas tablas, esas cronologías, tenemos feitos, que es muy distinto. Bueno, lo que ocurre aquí, a perspectiva esa que os quería traer, es que no podemos hablar de deshumanización, no podemos hablar de grupos étnicos en conflicto, de una cuestión pues, de que vienen aquí un asiento con una cultura que imponen o que hay un conflicto, una especie de guerra cultural o por el estilo, que, sino que, o que a, yo pienso que mucho más ha caído para entender este momento es la crisis y la reorganización de los territorios. Los reinos germánicos fueron un intento pues, de mantener un sistema tributario antiguo, de mantener un Estado, cambiando en varios aspectos importantes. Los obispos ascienden a administradores civiles, conservan las ciudades, reorganizarse administrativamente, con la dualidad de Estado e Iglesia, que parece que es algo muy típico de los reinos nuevos, según Díaz Martínez, y que después los visigodos un poco recogerán, y después militarizarse a la aristocracia, porque el ejército deja de existir, una estructura estatal necesita un ejército permanente, siempre, todos los estados tienen un ejército permanente. Cuando ese ejército no puede ser mantenido por el Estado, algo que sustituye en ese momento, la aristocracia, coge ese papel. Esto es algo que se ha comenzado a hacerse en los siglos IV y V, de hecho ya en el siglo IV, el ejército romano está muy germanizado, es decir, hay mucha gente de otro lado del Limes, de otro lado del Rin, de Danubio, que está trabajando en el, que está sirviendo en el ejército romano. Pero, en este, pero a partir de este momento, los reinos germánicos, esta tendencia va a ser consolidada, aparecerán unos ejércitos que realmente ya no son ejércitos vinculados a una estructura, a un emperador, sino ejércitos vinculados a grupos aristocráticos que están todos aglutinados alrededor de un rey. Entonces, estos cambios tienen, bueno, tratéis de mostrar cómo, en mi opinión, tienen su reflejo en la transformación de las ciudades, las colonias secundarias, todo esto. Bueno, ya, con esto ya remate, ahora, espero que haya sido breve, no muy pesado, y ahora, pues seguramente tenéis preguntas, bueno, estaré encantado de tratar de respuestarlas. ¿Tenemos alguna preguntilla por ahí? Sabemos acerca de cierta, ¿de qué parte de Europa venimos vosotros? No. A ver, que nosotros, en el proceso de creación de, digamos, lo que de la Federación Suevo, lo que llamamos suevos, somos más de un poco. Seguramente había gente de Danubio Central, cuando suevos, marcomanos, gente que fue un poco expulsada por la invasión una. También sabemos que habría alanos. Los alanos son un pueblo que no son germanos, son bárbaros, bárbaros significa extranjero, pero romano. Pero no son germanos, sino que son escitas, es decir, que venían de la zona del Mar Negro. Y también habría gente también de dentro del Imperio Romano, gente de Galia, que en el momento de paso de estos pueblos cara a la península ibérica, pues estaría aglutinado alrededor de, este, de esta gente. Pero son. La composición de los suevos es algo bastante misterioso. No se conoce muy bien. Es decir, no, desde luego no era un grupo étnicamente homogéneo, ni culturalmente homogéneo. ¿Por qué llaman suevos igual que su punto de sacar? Porque seguramente cuando se conformó este, esta federación, por llamarlo un cheto, cogieron un nombre que tenía ese prestigio, que fue la Federación de Suevos, que fue una gran federación de pueblos germánicos que enfrentó a pesar. Sí, una preguntilla. Eu gostei moito de toda a intervención, pero sobre que comentabas dos procesos, dos procesos colectivas, non? Eso se pode relacionar coa xenización de pequenos mosteiros que aparecen na documentación
e que son moi sinalizados, ten unha presencia moi moi habitual en moitas. Sí, non? Cosa que non significa que teña que ser un mosteiro como nos o concebimos hoxe en día, sino este tipo de comunidades como como ti. Isto é algo que a ver, isto estaba desarmado antes, antes está sen publicar. Isto teño un artigo que teño que, bueno, teño que mandar para que se publique. Podes ver en academia.edu o podes ver no meu perfil. No século 8º, 9º, 10º aparece na documentación un montón de mosteiros. De mosteiros que se pasan a ser donados por ser por xente dentro que son abades mosteiros, por grandes señores alto medievais que empezan a aparecer na Galicia. Estes mosteiros teñen unha estrutura moi particular, que é esta estrutura pactualista, no que os campesinos pasan todos a ser monxes e dixen un abade ou unha abadesa, porque tamén había mosteiros dúplices, que é no que había homens e mulleres xuntos. Esos mosteiros eran por documentación que tiñan vinculados un montón de propiedades, pois campos de cultivo, frutais, pesqueiras, arroyos, acequias, toda a infraestructura agrícola que podemos pensar típica dunha aldea. Bueno, esta xente, dentro destas comunidades, o que é elexido abade, é unha persoa que ten unha posición predominante dentro de seu mosteiro. Esta organización monástica, según Díaz Martínez, pode comezar a identificarse no século VII. No século VII hai un texto que é a Regula Comunis, que é un texto no que se regulan todas as reglas monásticas, as reglas de funcionamento dos mosteiros. En ese texto critícase a existencia no noroeste dun tipo de regla monástica moi heterodoxa, no que se di textualmente que alguna xente, por temor a Deus, entrou como monxe, entrou na profesión monástica coa súa muller, os seus fillos, os seus veciños, os seus escravos, toda esta xente. E iso, na miña opinión, iso entronca con nestes monasteiros, os pequenos mosteiros que comezan a aparecer na época alto medieval. Bueno, que pasa? Que se ti colles as sepulturas excavadas na rocha, excavadas e ben coñecidas, vinculadas a igrexas, a pequenas igrexas prerrománicas, e as comparas cos mosteiros coñecidos que teñen esta regla, dá que aproximadamente o 40% ou un pouco máis, ahora non lembro, destes xacementos con sepulturas excavadas na rocha alrededor de igrexas prerrománicas coinciden con estes mosteiros, con esta regla, con este pacto peculiar, o cal é unha porcentaxe moi alta tendo en conta a que a documentación é moi escasa. Pero que, ademais, nos conservamos moi poucas desas reglas monásticas, conservamos apenas 3 ou 4 exemplos, pero, segundo os propios escribanos altomedievais, cada mosteiro, cada igrexa, tiña a súa propia regla. E, nesa época, a igrexa e mosteiro, no rural, eran algo que estaba, digamos, prácticamente unido. Entón, a miña perspectiva é que todas, que en Galicia nesa época as igrexas rurais tiñan todas unha forma monástica, hai máis indicios documentais para indicarlo, esa forma monástica o que seguramente tiña cada unha o seu pacto monástico, isto é o que tamén indica a documentación e os autores que máis se dedicaron ao tema, é que ese pacto monástico esconde é o xeito específico de cristianizar unhas comunidades especiais, e polo tanto o pacto recolle a organización desas comunidades. É unha organización no que hai unha comunidade de campesinhas que dentro delas teñen xa unha certa estratificación e aparece unha persoa na figura do abade ou do coengo que ten, digamos, un control máis ou menos directo sobre esas comunidades. E que son a xente que se comeza a enterrar nas laudas de estuda, nos sarcófagos, porque aparte nestes cemiterios é moi típico que todas as tumbas son iguais, como que todo o mundo, pois, máis ou menos tenga a mesma posición, pero hai unha, dúas tumbas, tres que teñen lauda, están nunha posición preeminente, normalmente perto destas pequenas igrexas. Este tipo de aparte da documentación, pode verse como as relacións sociais de posesión da terra, de relacións de control, dominio dun individuo sobre outro, expresas en termos de parentesco, é dicir, todos estamos, en certo xeito, emparentados.
non? Son comunidades nas que parece que todo o mundo está emparentado entre sí, e que despois é falso porque é moi típico, por exemplo, falsear o parentesco. Mesmo nas aldeas, a veces, chamabas de tío a unha xente que non era tío, simplemente pois, era, non era tío, pero era tío, unha cosa así. Este tipo de organización social é moi típica das sociedades germánicas que falábamos antes. Sociedades nas que non hai Estado, e simplemente hai unha aristocracia que basea o seu poder nunha preeminencia dentro das propias comunidades. Entón, esos mosteiros altomedievais serían a evidencia arqueolóxica deste tipo de estruturas sociales. Sí, se me permite unha puntualización, é que a mí este tema interesa moito por cousas directas. Eu creo que os exemplos de que puñas de San Pedro de Rochas ou das Encrobas en Cerceda para mí sería máis a que decir que son exemplos que se corresponden con este modelo. Porque, por exemplo, en Santalla de Curtis non tes iso, en Carballal de Naranga tampouco tes. E como iso, pues, en Mayal en Ozosa. Son múltiples as citas a este tipo de mosteiros que tiveron que existir, porque figuran na documentación, pero que, sin embargo, tivo que ser unha construcción efímera porque non queda nada. Nos vimos de estar, e supoño que seguiremos, excavando unha destas vilas que ti falabas, moi boa polos restos que deixaron, con enterramentos paleocristianos, con cerámica, con sigilata paleocristiana boísima gris, que moi pocas veces se atopa. Esta é da boa de verdade, ademais. E temos ademais documentación para o 9, onde se fala da igrexa. Quero dicir con isto, que non necesitas ter os nichos excavados na rocha, non? Pois para ter este contexto. No, eu estou de acordo contigo, enténdeme ben. É unha puntualización que non necesitas. Porque, por falar de Encrobas, ou por falar de San Pedro de Rochas, estamos falando de casos moi puntuais, non? Moi puntuais, que dificilmente noutros contextos, que eu si creo que esta interpretación xeral que ti faz si que acai e si que explican moitas cousas, e a mí si que me axudan pois, con cousas que estou facendo, non hai, tampouco pasa nada. Tampouco pasa nada. A ver, o modelo... O sea, digo tamén por escapar de tópicos, non sabes? Sí. O sea, igual que falabas das estampas supostamente suevas, non? Que se ven co tópico, pois, home, eu creo que aquí tamén podemos escapar do tópico tal. O sea, o exemplo, San Pedro e Encrobas, pero, pois, é algo que encaixa nese momento, pero non se pode indicar pois, como un fósil director deste momento, porque hai un montón de casos que non coinciden. A ver, o tema das esculturas que na rocha... que pasa? Eu falo das sepulturas que están na rocha porque dentro dos exemplos mellor coñecidos son maioría, sobre todo porque as sepulturas que están na rocha mantense durante moito tempo, non? Pero sí que hai, dentro deste modelo, que, bueno, a ver se publico o artículo unha vez porque teño uns cantos na cola, tamén incluo, pois, a Drovello hai sepulturas, hai unha sepultura privilexiada, hai sepulturas ao lado dunha igrexa, e non están as sepulturas que están na rocha porque é area. Está tamén Bares, está tamén, pode incluso tamén o Vigo, no que hai sepulturas escaladas na rocha, sepulturas feitas con ladrillos collidos dunha villa romana cercana, seguramente. Están tamén outros exemplos. O importante do modelo é a existencia de igrexa rural con enterramentos e que dentro deses enterramentos se poida percibir a existencia dun certos enterramentos privilexiados, é dicir, que hai dentro de uniformidade de estas sepulturas excavadas na rocha ou de sepulturas feitas con laxes ou o que seña, hai sempre unha certa ideoloxía individualista nuns exemplos contados, que é algo tamén moi típico destas sociedades xermánicas. Son sociedades nas que aparentemente hai as formas sociais son igualitarias, pero sempre hai certos aspectos de mostrar individualmente algo de prestixio que reflicte materialmente esa preeminencia. Vamos a ver, por que aludir directamente a esa... Perdón, porque me enrollo, pero sí creo que é un dato relevante por lo que vou decir a continuación. Por que aludir ao carácter isto xermano? O sea, por que, por exemplo, é isto que escavei, o sea, que é unha cista, unha pequena caixa que está feita con tébula, que Coco Vázquez Varela, nos anos 70, escavou cando se fixo a ampliación do cemiterio e deixou todas as tébulas a un lado que nos recollimos, non? O sea, vamos ver. Sí, perfectamente se poden enterrar aí suevos.
Nosotros temos que recordar que xente que xa ven romanizada, que son xente que participa en corpos auxiliares, que unha das hipóteses esta que te manexas, porque os colegas alemáns, algúns, xa desde hai tempo, tamén, o sea, tamén lle dan unha ubicación territorial aos suevos, non? E distinguen entre dous grupos de suevos. Dentro dos alemáns hai diferencias importantes. Non, digo, vamos a ver.